Aínda non coñeces Galego para Peques? Somos unha canle de vídeos infantís en galego. Temos cancións para aprender os números, as cores, os días da semana ou o consentimento. E, sabías que? Tamén facilitamos fichas gratuitas para pintar e colorear as personaxes das nosas cancións. Podes atopalas nas descripcións dos vídeos. Tamén subimos vídeos cos que aprender a ler, escribir as letras, contos e vídeos para aprender o vocabulario ou o abecedario. Ademais, estamos subindo as cancións con pictos ou pictogramas, unha ferramenta comunicativa, aumentativa e alternativa para axudar as persoas con necesidades educativas especiais a comunicarse e tamén a comprender o mundo que os rodea. Por outra banda, tamén colaboramos coa GAL para subtitular a galego-portugués as nosas cancións. A que esperas para suscribirte? Bule e contallo ás túas amiguiñas. Galego para Peques. ¡Suscríbete! A saúde do galego é crítica. Os datos publicados hoxe polo Instituto Galego de Estatística referidos ao coñecemento do uso do galego en 2023 sinalan que 29,3% de residentes na Galiza falan sempre en español. Porén, esta cifra era en 2008 do 19,6%, en 2013 de 26,2% e en 2018 de 24,4%. A pesar da lixeira recuperación de galegofalantes entre 2008 e 2013, os datos avanzan un incremento de usuarios e usuarias de español de máis de 10 puntos nun período de 15 anos. El 53,6% da poboación entre 5 e 14 anos e 43% da faixa entre os 5 e 29 afirman expresarse sempre en español, 24 e 17,6 puntos máis respectivamente que en 2008. Pola contra, só 7% da poboación entre 5 e 14 anos afirma falar sempre en galego, chegando esta cifra a 11,9% para as persoas entre 15 e 29, o que representa un descenso de 8,2 e 6,6 puntos respectivamente en relación ao 2008, o último ano completo do goberno de coalición do PSDG e do BNG na Xunta de Galiza. Segundo os datos fornecidos polo IGE, 70.800 mozos e mozas de entre 5 e 14 anos, isto é, 32,4% desa faixa de idade, declararon en 2023 descoñecer absolutamente o galego e recoñecer a súa imposibilidade para se expresar nesa lingua. A cifra representa un incremento de máis de 16 puntos con respecto a 2008. Isto é o que publicaban nos diario o 11 de outubro de 2024, escrito por Xacobe Ferreiro, baixo título 32,4% das persoas entre 5 e 14 anos non saben falar galego, 16 puntos máis que hai 15 anos. Ola, ola, boas, como estades? Eu son Germán Esteves, xa sabedes, o germano á portuguesa, e aquí estades nun novo episodio deste voso Galiportus, do voso espazo que une lingua, que une sociedade, que une política, que une tantos e tantos contidos a un e outro lado da raia do Miño. E aquí estamos nos estudios da Radio Arí 107.2 de FM para o que nos escoite na contorna, xa sabedes, nas plataformas cando vos pete, cando que irades, aquí con Carlos nos mandos técnicos, hoxe falando de lingua e de tamén de como está a lingua na xente máis nova. O que escoitabades tamén antes da nosa intro era a benvida a presentación ao canle de Galego para Peques, que é o que nos ocupa e o que nos preocupa hoxe, ese Galego para Peques, e estamos xa aquí en, como dicimos, nos estudios cun convidado fantástico, Álvaro López,
funcionario da Xunta en Lugo, non? Álvaro, moi boas. Monterroso, hola, que tal? Moi ben, moi ben. Aquí estamos, benvido a tua casa a radio. Graciñas. Pues, gracias por invitarme. Por vir de Monterrosa ata aquí pasar o día. Sí, Galleri sempre nos gusta vir. Entonces aproveitamos. Moi ben, Álvaro López e Fátima Suárez, sí. Fátima Suárez son pais de Xoel, xusto, que ten 4 aniños. Ahora ten 4, sí, xa case 5. E son os impulsores de Galego para Peques. Que é isto de Galego para Peques e como xurde a idea? Pois xurde, claro, na crianza do noso fillo, eso, ora naceu no ano 2020, pois cando tiña 2 aniños ou así, que empezas a buscarlle dibuxiños para poñer, pois vimos que non había prácticamente nada en galego, non? Entonces superamos o principio esa primeira etapa de frustración e dixemos, se seguimos esperando, dicir, non vai medrar e igual nunca hai dibuxos en galego, entonces por que non intentamos? E igual con un colchón que teñamos que, e se sale mal, pois queda aí como protesta, non? De decir que uns pais que non estamos relacionados co audiovisual, nin moito menos, tiveron que lanzarse a facer este proxecto para que exista algo, non? Que bastante, pois, falaba, bueno, debería poñer colorado máis de un, non? Que non exista ningún tipo de oferta prácticamente, quitando igual algún grupo de música que hai moitos en galego e suben algún videoclip ou así, pero non hai dibuxos en sí animados en galego prácticamente, ou non o sabía. Agora, o que falabas do Instituto Galego de Estadística, cando saíron eses datos, igual xa os coñecían un poquinho antes e empezaron a sacar a app do Xabarín e a volver a dar un pouquiño de pulo. Xabarín.gal, aí contidos á carta, sí, na RTVG, non? Pero, bueno, cando empezamos con isto non existía nin tan sequera esa app, non? Entón, pois claro, os datos tamén veñen por aí. Digamos entón que vos, pois como a tantos pais galegos, chega o momento de, con total normalidade, falarlle galego ao voso rapaz, e entón, pois, falades na casa, non? Falades na casa a circunstancia e decides, non? Pois agora como vai ser un pouco, cales van ser as referencias deste rapaz? Un pouco, digo, en relación do que liamos sobre os datos tremendos de que despois os rapaces máis novos, un de cada 3 non sabe. Non sabe, o galego é como, para ele é como o checo ou finlandés. Claro, polo menos o que quero é que, bueno, penso para os demais, é dicir, que sexan libres de escoller, que poidan falar os dous e despois que escollan, pois, en algún ambiente ou outro que sexa, non? Que non é, pero polo menos que poidan escoller, se non o saben, xa non poden, directamente xa non poden escoller, claro, non son libres logo de escoller, e polo menos, claro, por eso facemos tamén o proxecto, polo noso fillo e polos que poidan aprender algo, non? A chegarse un pouco ao galego. Ajá. Porque cada vez tamén son máis as familias que non poden falarlo porque eles tampouco saben, non? É dicir, isto é, quero dicir, é unha responsabilidade de moitos aspectos moitos piares da sociedade, non? Non só das familias, que tamén temos culpa, pero cada vez menos, porque cada vez somos máis familias as que non sabemos falar galego. Non hai ninguén na casa que poida falar galego, porque veñen de fora ou porque xa veñen de varias xeracións de castelán falantes. Entón, pois, hai que buscar outras vías para que os rapaces poidan achegarse ao galego, claro. Comentábasme off the record, Álvaro, que tes bueno, máis alá evidentemente do teu traballo, que non vai moi afiado e moi vinculado á temática, sí que tes moito gusto pola música e polo dibuixo, e isto tamén se compatibiliza un pouco aí na ecuación ca túa parella, que é logopeda, especialista en atención temperá e que ten bastante experiencia na rehabilitación e adquisición da linguaxe. Leva anos traballando en gabinetes e asociacións, non? Sí, xusto. Entón, ela, claro, pois, por exemplo, a idea de facer material asociado para que os nenos traballen de outra maneira, non sei xa só tamén consumir o material, tamén poden pintar e tal, para que pois que asenten os conceptos tamén eso de outras maneiras. Tamén foi cousa dela facer os vídeos apoiados en Pictos, que, claro, no seu traballo pois, ten moitos nenos con necesidades educativas e xa non hai dese material en case ninguna lingua, non hai moito, en galego menos aínda. Entón, bueno, pois si podemos axudar un pouquiño. E ela, pois, si ten algo de relación, non? Co que podría ser o proxecto, pero eu, por exemplo, nada, non? É dicir, si, o gusto e facelo o mellor que podemos, pero tampouco é nada profesional, vai, é dicir, moito cariño, moito amor, pero
tampouco queda profesional, é dicir, deberá facelo alguén ou algún equipo, eu sempre digo multidisciplinar, non? De xente do audiovisual, de xente de lingua, de xente de educación, de psicoloxía, de moitos campos e que se xuntaran e que fixeran un proxecto así, pois ben feito, claro, pero, mentras tanto, pois facemos como podemos. Canto vos leva a facer un vídeo destes como o que acabamos de escoitar na Benvida, bueno, digamos, ou despois o tema das cancións, os contos? Si eu unha canción, por exemplo, igual lle calculo 8 ou 10 horas, se tuvera que calcular horas seguidas ou así tal, máis ou menos. O conto, pois, igual un poquinho máis, porque o que máis tempo me leva é a animación, que ainda que sexa moi sinxela, claro, cada dibuxiño e tal. E, claro, se botas contas, pois, se tuveran que pagar, pois claro, sería. Sí. Como... Bueno, un pouco tamén con respecto ao voso rapaz, non? Como é a aceptación que ten o rapaz cara estes contidos? Tamén lle poñedes el, non? Sí, o que pasa que el xa, cando o contido está feito, xa o escoitou tantas veces no proceso que hai veces que o escoita 2 ou 3 veces máis e xa está aburrido del, non? Entón, e tamén facémolo moitas veces por el, non? É a nosa inspiración para moitas cousas. Entón, claro, a él gusta este contido hoxe e cando nos damos feito xa pasaron meses e xa está noutra etapa, xa non... Entón, ao final daste conta de que falo polo teu fillo, pero en realidade xa non, porque xa el vai máis avanzado do que ti das feito, non? Saímos por detrás un pouco do seu avance e da súa evolución, claro. Falase un pouco aí das necesidades educativas especiais, e falas, bueno, un pouco evidentemente dos primeiros anos, non? As persoas destinatarias, sobre todo falaban, bueno, escoitábamos un poquinho na intro o de 5 a 14 anos, falas de 0 a 6, posiblemente. Sí, o que pasa que, bueno, xa subimos unha imaxe a redes, non? Que a Organización Mundial da Saúde a todos 2 anos recomenda que non se usen pantallas, non? Entón, claro, hai que ser cautos con eso e depois pouquinho a pouco, pois que sexa media hora diaria, ir subíndolle pouco a pouco. Entón, poñemos de 0 a 6, ainda que é moi difícil, porque tamén cada neno ten o seu proceso, entonces poñemos que igual un pouquiño máis, non? Ainda que a idea sea eso, infantil, de 2 a 6, digamos, ou tal. Claro, cada neno ten o seu proceso e tampouco queremos marcalo moito, pero para que a xente se fa unha idea, sí, de 0 a 6 ou incluso un pouquiño máis. E despois eso, tendo cuidado coas pantallas, que o menos posible. Tamén por eso tamén subimos as cancións a Spotify e demais, por se alguén quere escoitalas sin ver o vídeo, pois que tamén pode. Tendes unha lista aí de reproducción en Spotify? Subimos, de momento, non sei se son as 10 cancións ou así a Spotify, cando xuntemos outra remesada, como se fora outro disco, subir outras, sí. E en Spotify ainda se vai xuntando material cos outros artistas que hai que igual non son tanto de audiovisual, pero que dan concertos por aí, músicos infantís. Ainda hai bastante onde escoller, sí, de música hai bastante. Como é o proceso do voso rapaz, Álvaro, se te apetece contar un pouquiño? É dicir, como está sendo pois estes 4 anos, máis alá dos retos particulares, é dicir, un pouco relacionado tamén cos contidos, cas pantallas, que avances vedes nel? A ver, poñémoslle bastante, eu creo, e bastante variado de todo, e levámoslo ao cine moito. No cine sí que é verdad, falando da lingua, pois que ainda non fomos quendo a topar unha peli en galego para él, e xa levamos unhas poucas. O máis cercano que estuvemos foi ver Flow, que non ten ningún tipo de lingua, non? Entón, o resto é todo castelán, ao final, o que podes ver aquí no cine, por exemplo. E despois, eso, nós ofrecemos os 2 idiomas, falamos os 2, pero ves que ambientalmente todo escora moitísimo máis o castelán. É dicir, nun ambiente que podería ser máis ou menos equilibrado, o neno escora o castelán. Despois ves compañeros del, que a familia é totalmente galego falante, e o neno tamén escora o castelán, non? Que decimos castrapear ou así, será polo ambiente da escola, ou polos debuxos, ou polas profes, ou polos propios compañeiros, ou o que sexa. É dicir... Falasme de Lugo, un bairro de Lugo, non? Non, é unha vila, é Monterroso. Estades justamente en Monterroso. Sí, é un concello de 3.000 e pico habitantes, o sea, máis ben rural, non? 3.000 e pico habitantes, a vila ten 2.000. Entón, sí, da miña comparado ca miña xeración, que igual o 90% éramos galegofalantes, eu do que vexo agora é que de momento ainda non se sabe moi ben porque castrapean, pero que hai unha tendencia clara hacia o castelán. Non sei despois os que poidan escoller, pois que escollan galego ou castelán, non, cando sean un pouco máis maiores, pero sí que hai unha castelanización moi clara, claro. Sí. Bueno, moitas das vosas cancións, digamos que son de creación propia ou traducidas tamén a partir de outras cancións
infantís internacionais, non? Como sí, por chegades exemplo, esas... Cinco patiños, que hai atópala en todos os idiomas, como quen di, en galego non. Entón dixemos, bueno, pois veña, gusta a Xoel, pois veña, a ver xa conseguimos facer máis ou menos en galego e tal, e tradúcela, bueno, por decir traducila, ou non sei como se diría, non, o galego. E Cinco patiños, a das rodas do autobús, ten unha canción internacional, e outras facémolas nós, pois, de algunha temática, pois a do meu corpo, por exemplo, que é para que eles coñezan que o seu corpo que é deles, todas as partes que son deles, que nadie pode tocar sin que eles queiran, e desas non había internacional, entón, pois, fixamos unha nós así, eso, creación totalmente propia. E o que sí que intentamos que sexan as internacionais populares que non teñan dereitos, non? Para que ninguén reclame. Ninguén reclame, depois acabes co vídeo fora de órbita. Escoitamos entón en homenaxe a todos aqueles que tendes nenos pequenos, que tivestes ou que os teredes, eses Cinco patiños, ese clásico. Cinco patiños foron pasear polo outeiro e máis alá. Mamá pata dixo cuac, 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 pero só 4 patiños viu regresar. 1, 2, 3, 4. 4 patiños foron pasear polo outeiro e máis alá. Mamá pata dixo cuac, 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 pero só 3 patiños viu regresar. 1, 2, 3. 3 patiños foron pasear polo outeiro e máis alá. Mamá pata dixo cuac, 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 pero só 2 patiños viu regresar. 1, 2. 2 patiños foron pasear polo outeiro e máis alá. Mamá pata dixo cuac, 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 pero só 1 patiño viu regresar. 1 patiño foi pasear polo outeiro e máis alá. Mamá pata dixo cuac, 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 pero ningún patiño viu regresar. Mamá pata triste foi pasear polo outeiro e máis alá. Mamá pata dixo cuac, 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 e os 5 patiños viu regresar. Moi ben, pois aquí continuamos no Galiportus. Hoxe, nesta versión dedicada aos cativos, neste especial de galego para peques con Álvaro López, aquí de Monterroso, do norte galego, para os que non vos ubiquedes, os teades por Portugal ou por outras partes do mundo, digamos que na provincia de Lugo, aí máis ou menos no centro de Galicia. Álvaro. Sí, temos o que é o centro xeográfico xusto como a 10 km, que sae do Concello de Antas, pero xe, para que se sitúa a xente, casi no centro xusto xeográfico. Zona de Altri, daría para outro programa. Tamén, sí, eso tamén nos queda, non sei se 12 km en liña reta. Falábamos un pouco agora na pausa, cando escoitábamos os patiños, un pouco bueno, da acollida tamén e do tremendo traballo que representa unha acción deste tipo voluntaria, non? E tamén as horas que dicías antes para sacar un vídeo adiante e despois atender as redes. Sí, a ver, falo porque che gusta, non? E porque é unha boa causa e tal, pero claro, se botas cálculos, a verdade é que si. A ver, se non che gustara xa non o facías, non? A min isto de buxar e por aí gusta. Despois quedará mellor ou peor, pero bueno, facémolo eso, o mellor que se pode. Xa. Nas redes tendes alrededor de... Isto tampouco que sexa extremadamente importante, non? Os números, sempre cos números a voltas, como se sen números non foses ninguén, pero un pouco por comentar, tendes arriba xa 2.500
500 suscriptores na canle de YouTube, 141 vídeos. Ou 41? No, 40, ahora 41 me parece, e 1600 creo que temos, sí. 41 vídeos, bueno, que xa lle vai dando un pouco de caché ao proxecto, non? Que cal é o vosso obxectivo? Chegar aos 100? O que se pode, quer decir, non nos marcamos obxectivos porque é eso, a vida a veces non che permite un mes faz, outro mes non das tanto e tampouco queremos agobiarnos porque senón ao final non faz nada, entón o que hasta onde cheguemos, non? E o día que pues, quedou aí e queda para que non queira usar, non? Tampouco nos podemos marcar moitos obxectivos porque senón agobiámonos e entón eso, semana a semana, mes a mes e ata onde se pode chegar, claro. Sí que non queremos é seguir, según Medre Xoel, seguir avanzando tamén na idade. Sí que quedaremos nun proxecto que sexa eso infantil, máis ou menos ata 6, 7 anos, eso sí que o temos falado xa. 175.000 visualizacións, presencia en Instagram, en X, en Facebook e tamén en TikTok. Tamén, sí, aí subimos os vídeos, bueno, en formato vertical, poñemos así un poquinho de fondo, e eso, por intentar chegar a máis xente, porque o YouTube, como é unha canle infantil, ten, pois, cortadas moitas das posibilidades, como comentarios e demais, para que os nenos, pois, non, é dicir, non poida haber, pois, violencias ou que sexa, ningún comentario ofensivo, entón, directamente non hai comentarios, non hai pantallas finales, hai moitas cousas que están capadas, entón por eso se fai necesario tamén o traballo nas outras redes para intentar facer comunidade, chegar a outra xente, a veces tamén preguntamos a ver que material les gustaría e se é posible pois facémolo e ofrecerles o material, etcétera, etcétera, porque senón a través de YouTube crear comunidade nunha canle infantil é prácticamente imposible porque non deixa non hai moito feedback, non hai retorno, claro. Que isto dos pictogramas, comentabas antes, para quen nos estea a escoitar e non saiba moi ben da cousa. Pois os pictogramas é unha ferramenta comunicativa, aumentativa e alternativa que se chama, non? Que son, igual vos sona, pois, en algúns locais de hostelería ou de comercios póñense na porta unhos cadradiños con un debuxiño que represente pois o que sexa o local, por exemplo, unha panadería, non? E fan un debuxiño dunha panadería, e iso é para axudar as persoas con necesidades educativas especiais a comprender mellor o mundo que rodea, a comunicarse. Entón, úsase tamén pois en fichas para que entendan un conto, ou neste caso nos nosos vídeos, debaixo do que é o vídeo, poñemos o pictograma da acción. Pois os 5 patiños, por exemplo, sería un 5, despois outro dibuxiño con un patiño, despois que foron pasear, pois un dibuxiño dunha persoa andando, para que eles teñan ese apoio aí, non? E entendan mellor a mensaxe da canción, do conto ou do que sexa, non? Hai moi pouquiño material deste e a incidencia destas non sei se enfermidades ou como describilo, destas persoas que teñen estas necesidades especiais, pois cada vez é maior nos nenos e entón, pois, Fátima, como é logopeda, que coñece de sobra isto, se non eu non o coñecira por sorte, non? Porque se non che cadra un familiar cercano, alguén cercano que os precise, pois igual ti non os coñeces, non? Por sorte. Entón, eso. E despois tamén as fichas que falabas, non? Esa ligazón a fichas para que poidas tamén imprimir e colorear, non? Sí, ímola subindo tamén as descripcións dos vídeos que están relacionadas. Por exemplo, unha canción das cores na que un cadelo amarelo vive nunha granxa laranxa e tal, e facemos pois para que pinten o cadelo amarelo, a granxa laranxa e demais. E tamén aproveitamos para nas redes sociais, por exemplo no Instagram, queres as fichas, pois dalle like e tal, axúdanos e demais, para que se vaya creando comunidade e chegando a máis xente con isto, e todo gratuito, vaya, e se o quen o queira que nos lo pida polas redes ou correo electrónico, e facilitámoslo sin problemas, vaya. Hai, bueno, o que falamos, non? Hai unha, desde o 2023-24, hai pouco máis dun ano, abriu a CRTVG, un pouco tamén polas presións da Mesa pola Normalización e da sociedade civil, esa reclamación, non? De máis contidos infantís, como xa existían, como noutras partes do Estado, sí que as canles públicas, pois, tanto da ETV como da TV3 teñen a carta e tamén no directo con canle infantil propia, pois bastante máis contido. Aquí, para os que vivimos aqueles 90 co Xabarín, pois era outro mundo,
Non sei se tu veches tempo de ver un pouquiño tamén a oferta que hai aí. É dicir, que che parece? A oferta na televisión é moi pouca e ao parecer están en proceso de eliminar da televisión porque, sobre todo na xente nova, non consumimos televisión en sí. Eles justifican que agora o que se usa é máis en plataformas de streaming, non? Entón sacaron a aplicación, teñen unha da Galega para contidos en xeral e teñen outra do Xabarín, eso que diste, non sei se ten un ano e medio, unha cousa así, sí. que van subindo contido e está ben, non? O que pasa que eu creo que o maior problema é que a aplicación falla bastante, sabe, xa non é tanto o contido que teñan ou demais, senón que a min polo menos fallan, a veces cortase máis do que debería. E, bueno, claro, ainda están, creo que, en proceso de dala a coñecer, non sei canta xente a coñece, non? E a usa. Teñen unha clasificación aí curiosa tamén, non sei que opinas, pequerrechos de 0 a 6, cativos de 6 a 9 e mociños de máis de 9. É dicir, cales son as idades que temos que atender este tipo de contidos? É o que digo, é bastante... Claro, perigoso porque se o teu fillo polo que sexa nese aspecto igual pues, vai un poquinho atrasado, o que sexa, parece que non, como que entonces é moi difícil catalogar, igual entendo que a eles pasa parecido, claro. E aí creo que teñen os contidos pois todo o tempo emitindo, de 0 a 6 pois escollerían X contidos, X series ou que sexa, de 6 a 9 e de 9 en diante, para que ti teñas o entorno seguro de que se o teu fillo pois ten 4 anos, pois que lle poñas eso de pequerrechos. E que eu polo que vi tamén o que pasa é que igual botan moito tempo sin cambiar de contido, non? As veces que o puxamos. E se non tamén podes escoller e ver a serie que queiras, non? Viu Palula, que é de creación galega, por exemplo, está moi chula. E igual teño agora tamén a Patrulla Canina. Bechos, bloques de cores, Telmo e Tula, Diario da Lis. Sí, nos con Xoel poñémoslo, sí. O que pasa é claro, é dicir... Vos tendes contos, vos tendes as cancións, bueno, tendes todo o que comentas das fichas, dos pictogramas, é dicir, son diferentes e complementarios á vez, non? É dicir, estos son series moitas veces, series de dibuixos. Sí, o sea, o que te refires, os da Galega? Os da Galega, claro, o que estamos falando. Sí, son, pois, por exemplo, o Palula é un dibuxiños, igual cada episodio 5 minutos e acaban con unha canción, non? É o que di unha serie musical, a primeira feita en Galicia, por exemplo. A de Bechos debe ser só serie de animación, a Patrulla que xa é, bueno, mundialmente famosa e tal. Son series de animación, claro, e o noso que pretendíamos era non tanto só entretemento, sino centrarnos en que se fosen contidos educativos. Non digo que eses non sexan, porque todo ten unha mensaxe e un aprendizaxe, pero nos queríamos que o máximo posible fose aproveitado, porque se estamos falando antes de que o uso das pantallas nestas cidades deberá ser o mínimo posible, pois tentar que o contido sexa aproveitado o máximo posible, non? Pois que aprendan os números, as cores, os días da semana, o que aprenden con estas cidades, non? Que hai Fátima e agora a aprendizaxe do neno axúdanos a saber máis ou menos por onde podemos tirar. Moi ben, escoitamos o contiño Por que estás triste, lobo, e xa vamos cara ao final do programa deste Galego para Peques. Galego para Peques. Suscríbete. ¡Oh, lobo! ¿Por qué estás triste, lobo? Porque ninguén quere xogar comigo. Eu quero xogar contigo. Pero non tes medo das miñas gadoupas? Non, con esas gadoupas serías un gran porteiro no meu equipo.
Non tes medo dos meus dentes? Non, con eses dentes podes tirar forte da corda e gañaremos o xogo. Entón, queres ser o meu amigo? El lobo e Pingüín foron grandes amigos. Pois aí estaba ese Por que estás triste, lobo, ese contiño do galego para peques dentro deste espazo de vídeos preparados altruistamente por esta parella, por Álvaro López e Fátima, que están aí traballando, como dicimos, polo amor ao seu fillo e polo amor á lingua. Unha lingua, Álvaro, que está sempre aí no debate, a cuestión do galaico portugués, que vos tamén vos obrides un pouco a colaboración coa GAL para ir subindo cancións cos subtítulos no galego internacional, nese galego portugués. Sí, contactou John con nós, o presidente da GAL, e propúxono. John Amil. Xusto, sí, e parece unos boa idea, claro, sí que lle dixen, ternos que axudar porque nos imos meter a gamba seguro, e dixo que sí, que sin problema, que nos pasaba as letras. Entón, xa lle dixen, pois ímolas poñendo, é dicir, para mesturar contido e tal, pois esta semana outra semana unha con pictogramas e demais, e o objetivo é ilas poñendo todas, non? Para que quede tamén unha lista en galego portugués ou galego internacional, a quen queira, sí. Evidentemente, que dicirche, non? Do título do noso programa, Galiportus, isto é tamén, pois é o leitmotiv aquí do programa, a conexión galaico-portuguesa. Non sei que che parece a ti, a nivel particular ou a nivel tamén do proxecto que tendes, o que estás dicindo, non? Xa das letras que queredes ir incorporando. O galego, si sobrevive, vai sobrevivir por aí nese formato de galego internacional? Pois pode ser, é dicir, dicía o Carballo Calero, non? Que ou era a independencia de Galicia e aí sobrevivir o galego, ou se non era xuntarse ao galego portugués. Pois camiño levamos, non? De que casa que darlle unha volta, porque polo camiño que levamos parece que vai desaparecendo. Sí, oxalá sirva para que a xente se achegue tamén a esa forma de escrita e que vexa que, claro, creo que foi miña nai que me dixo, pero é igual, e dixen, claro, me vai dicir na fala é o mesmo, é só a forma de escribir, tal, e dicir, pois se alguén pode aprender algo tamén e chegar a máis ámbitos, non? Que a veces eu recordo que o primeiro contacto que tuve co galego portugués foron pintadas ou así, e entonces parece que o colles como algo radical e demais, e cando non ten nada que ver, non? Ao final, entonces chegar a estes, tamén fixeron eles unha canle de contos en galego internacional o a GAL. Sí, a GAL, chamanlle a Galiñas, tamén está no YouTube para quen queira velo. E é eso, chegar tamén ao galego portugués, eu creo que a máis espazos e a máis xente, claro. Que vos din aí desde os círculos familiares, amigos, coñecidos, pouco teredes aí opinións de todo tipo, non? Que vos din arredor da temática? En que vos metedes, non? A que andades? Non vos vale para nada? No, tampouco para nada, non? Igual che din, eu que sei, pois parece que vai en serio, tal, ao principio toman un pouco a coña e tal, claro, tampouco, eu que sei, tampouco che din, eso, que ánimos, que sigas, que moi ben, cando hai así alguna nominación ou algún premio, claro que se alegran, pero claro, tampouco isto non nos dá de comer, entón tampouco hai que poñerse tolo, porque ao final temos unha vida, un neno, e hai que priorizar moitas veces. Claro, entón. Claro. Hai quen di tamén a respecto un pouco da cuestión lusófona que directamente pois buscar contidos tamén portugueses ou sobre todo brasileiros. Hai quen opina que xa directamente o galego internacional xa debe ser orientado cara a ese universo que o Brasil, que sí que ten moita produción propia. Entonces poñerlle aos rapaces xa directamente para que fagan o ouvido moito contido infantil brasileiro. Sí, ademais é un contido, nos a Sol temos posto unha serie que se chamaba O Tren, debe ser en máis idiomas, pero poñámosle en portugués. Portugués de Portugal ou do Brasil?
Eu creo que era de Portugal, pero ahora xa non che sabería dicir, porque como é para estas cidades tan pequenas, falano como todo moi neutro e moi, é dicir, é moi entendible e moi a xente que se anime, porque seguro que hai moito contido nas redes, en YouTube e demais, para poñer a estas cidades, e que é moito máis fácil de entender por eso, porque é como moi... xa o fan, claro, precisamente para os pequenos, para que o entendan fácil e non é nada complicado, entonces para nós tamén adultos está ben para chegarse ao acento e lo pillando. Como, bueno, para aqueles nos que nos estean a escoitar e que estean moi afeitos ao español latino en moitas das producións, non, do claro, cinema, ademais, ese acento que dis tú, de onde será? Non existe un país onde se fale ese español claro, tan particular, non? Claro. Aquí pasa o mesmo, acontece un poquinho o mesmo. Claro, eu creo que o fan como un neutro que poida servir o máximo posible, non? Porque eles ao final o que buscan é o negocio, entón que poda servir, supoño que en Portugal, en Angola, en Brasil e demais, e que nadie o sinta como extraño tampouco, claro. Moi ben, pois estamos tocando unha chea de cousas aquí, falando de galego para peques. Como ves o futuro, Álvaro? És optimista, és pesimista? Da lingua, da aprendizaxe. Creo que quero ser optimista e creo que imos tocar fondo, non sei cando, e a xente vai se dar conta que a ver que non pasa nada, que un idioma non quita outro. É dicir, que non, se tes unha cabeza podes ter máis, e cantos máis teñas máis fácil é de aprender un máis, e que hai que esta idea eu creo que hai que transmitila moito máis, de que unha persoa bilingüe está moito máis desenvolta cerebralmente, digamos, moito máis activa que unha persoa monolingüe. E nós temos aquí na man que os nosos fillos, as xeracións novas, sexan bilingües. Entón, é dicir, eu non coñezo persoas que saben francés ou saben ruso e non se lles pasa pola cabeza non falarlle aos fillos, non. E a nós, co galego, moitas veces sí, hai moitas familias que ou que igual o avó podría falarlle galego, ou a nai, ou unha tía, ou un amigo, que sexa, e non llo fala, porque ven que o rapaz fala castelán, non? Entón, eu creo que chegaremos a tocar fondo e cambiará o chip e quero pensar que volveremos un poquinho a recuperar o galego. A ver, a ver. Como dicía outro, o que pasa é que tamén cando tocas fondo xa todo que che a partir de aí é todo é bon. Todo é bon, non? Claro. Todo é bon. A ver se non tardamos moito en tocar fondo, claro. Moi ben. Pois non sei se estades preparados, xa sei, xa me insistiches en que isto é algo de ir pouco a pouco, mas non sei se tendes algunha cousiña na cabeza alén do que estamos comentando, destes contos, destas cancións, do tema das fichiñas, algunha idea que comentarades últimamente? Igual, se dara a posibilidade, igual nos gustaría publicar as fichas, facelas accesibles para colorear e demais, porque non atopamos ese contido tampouco en galego. Ao final son fichas para colorear, claro, pero que houbera eso, por 100 fichas co abecedario en galego, asociado a un animal, as cores, o que sexa. E hai moitísimas en castelán sobre todo, claro, pero en galego non hai, entón se pudera e a través diso chegar a máis cativos e demais, pois igual o intentamos para estas cidades, para que a través das fichas podan coñecer a Canle e ao final tamén escoiten a ver. Se se dá a posibilidade intentaremos iso, e despois por seguir un pouco cos vídeos que temos, ir seguindo máis cancións, máis contos, máis vídeos das letras, e igual vídeos do entorno que tamén nos, falando con profes, pedíronnos que deso non hai, pois falando da Festa dos Mallos ou do San Xoán ou do Bosque Galego ou tal, que non hai, claro, non hai noutra lingua porque non van falar xusto de Galicia. Entón a ver tamén se se pode, claro, é o que che digo, non quero meter presión porque xa bastante presión temos, e ata onde poidamos pois iremos facendo por aí. De momento son así as ideas que temos. O ideal que sería, e xa vou acabando, e insistindo un pouco na cuestión galaico-portuguesa, conservar toda esa raíz nosa propia, contidos propios, e a maiores irlle metendo o rapaz a rapaza esa produción portuguesa e brasileira, ou, digamos, cada un que faga o que poida, versión máis autonomista, ou simplemente todo de Portugal, todo de Brasil, esquecer o noso? Eu creo que non é excluinte, que podemos facer as dúas cousas, non? Eu creo que hai que intentar transmitir iso. Por que eso? Porque un contido de Brasil, pois igual non fala do Carballo, do Castiñeiro e do demais, e un contido de aquí, pois igual sí. Entón,
hai que combinar, é dicir, tamén ver que o galego é mundial, quer dicir que podemos falar do Polo Norte e non pasa nada, e poden saber que o pingüín en galego se di pingüín, e poden saber que o porco bravo se di xabaril ou que sexa, non é excluinte. Entón, as dúas cousas, é dicir, hai un idioma internacional e aproveitalo en todos os ámbitos, creo eu. Sí que hai, bueno, unha curiosidade, non, a nivel de xeografía, que todo o mundo debe entender, os que nos están a escoitar, digamos que igual a zona, pensando un pouco na raya, non? E na vosa posibilidade tamén de moitas veces levar o rapaz a facer oído, a ter amiguiños e tal, a Portugal. Isto acontece bastante frecuente nas zonas fronteirizas de Pontevedra, Ourense. Non é tan común, quizás na Coruña ou en zonas de Lugo xa cara ao norte, que son igual máis influenciadas ou teñen máis relación con Asturias. Como ves esta cuestión? Despois dependerá de cada un, non? Claro, igual cada zona depende. Quero dicir, ali nós estamos no centro, os límites provinciais, é dicir, para nós non teñen sentido, porque igual temos moita relación con Melide, con Lalín, con Chantada, e Chantada está en Lugo, e os outros non. É dicir, e despois a Asturias xa nos queda 2 horas, entón a relación é eso turística, cando vas, igual que Portugal. Para nós tamén queda 2 horas, máis ou menos, entón o noso entorno é galego... Galego 100%. Portugal e Asturias igual de longe. Sí, nós estamos no medio. Sí, dicía chisto porque sí que é certo que en algún dos programas, cando facemos ese xa contidos máis propios da raya, pois na zona do Miño, en Pontevedra, hai xente, hai pais que teñen a oportunidade de escolarizar e que o fan os seus rapaces do outro lado, e que aproveitan un pouco esa proximidade para esta baza que vos non podedes desde Monterroso. Sí, claro, nós igual unha vez ao ano turísticamente podemos ir, pero non moito máis, non, claro. Pero bueno, temos hoxe as ferramentas online, non? Tamén, que nos sí, axudan moito máis do que nos axudaban hai 20 anos. Claro, e ao golpe de clic, é dicir, podes poñer contidos e están chulísimos, claro, é dicir, son moitísimos millóns de persoas e xa directamente as producións igual norteamericanas xa o traducen para estas cidades, é dicir, hai todo, é dicir, para Brasil fan todo, porque é moita xente. Sí. E a cuestión da inteligencia artificial, que tamén en breve seguramente... Sí, non sei se chegará ao punto en que xa tamén o faga automáticamente e xa teñamos tamén todo en galego, é dicir, a golpe de clic, non sei, quero pensar que será con calidade, eso xa non sei, se cada non vale a pena, a ver que pasa, isto igual en 10 ou 15 anos estamos noutra situación, claro. Sí. Pois Álvaro López, non sei se queres algo máis aí a modo despedida. Aquí co-creador de Galego para Peques, un placer. Nada, agradecerche o convite e eso, outro lugar onde expoñer o noso proxecto e chegar a máis xente, claro, gracias. Garciñas, obrigadísimo a vos. Escoito Galiportus cada semana, en Radio Illariz, 107.2 de FM, os sábados de 12 a 1, e redifusión sábados ás 10 da noite e luns ás 6 da tarde. Tamén na súa emisión online e nas emisoras da Coac FM Coruña. Se prefires, tesnos nas plataformas, en iVoox, Spotify, Apple Podcast, Podgalego, Deezer e tamén no YouTube. E non esquezas seguirnos nas redes e enviarnos calquera dúbida, proposta ou queixa a galiportuspodcast@gmail.com. Moi ben, pois ata aquí este especial de Galego para Peques, hoxe no Galiportus, aquí con Álvaro López no estudio, un bico tamén para Fátima e para Xoel, sí. Aquí os implicados neste proxecto fantástico que intenta chegar o galego da Galiza a tantos e tantos rapaces que buscan consumir, esperemos que con cuidadiño e priorizando sempre as actividades ao aire libre cos amiguiños, deixadevos de tanta pantalla. Digo que, bueno, pues un pouco consumir eses contidos en galego aí a nivel das plataformas, a nivel do audiovisual. Mais nada, pola nosa banda, agradecervos a escoita, continuamos aquí no Galiportus facendo máis e mellores cousiñas, máis e mellor camiño pola cuestión galaico-portuguesa un e outro lado do Miño. Graciñas, hoxe marchamos por, como non, evidentemente, coas rodas do autobús aquí deste proxecto Galego para Peque. Chao, obrigado.